E a semana pasada estuvo Carmela e era unha muller, hoxe ven un home do que estou moi orgullosa porque é meu pai e doulle 2 bicos para que está nervioso porque díxome en cada fregado me metes e entón el venvos a falar de que cando empezou a traballar, non? Que era distinto, empezou a traballar moi cedo e foi traballando en distintas cousas según as necesidades e según o que fora surgindo, non é como agora que estudias unha cousa e meteste neso, non, antes era primeiro nun traballo, logo noutro, e logo a evolución nos traballos, porque logo ao final estou moitos anos no mismo, pero coa industrialización e as novas máquinas cambiou moito ese tipo de traballo, non? Casi con pitóns, con teclado. E entón podedes, se queredes, empezarse a facerlle as preguntas. A ver, primeira pregunta. A que anos empezou a traballar? Aos 14 anos. Os 14. E te explicas algo máis ou así de eso? Por que empezaste esos 14 anos? Ten agora a seguinte pregunta. Quen ten a seguinte? Esther. Cal foi o seu traballo cando cobraba? O primeiro O traballo. traballo eran fábricas de salazón. Explica que son fábricas de salazón. Salazón é que viñan os barcos con En galego, sardina. Viñan os barcos coa sardiña e aquí a fábrica se ponían en panderetas e había que esquivarlas todas alrededor. En Jallejo. Claro, Jallejo tamén. Está mezclado. Porque antes non había congeladores tan... Utilizábase moito a salazón porque non... Pensábanse as sardiñas, tiñan unhas vigas grandes, un peso, e iba baixando pouco a pouco e arriaban a grasa esa, que iba para os barcos e para todo. Pero despois que as metían nas latas? En panderetas. En panderetas de madera. Esa redonda. Ai, Sí. de madeira. Sí, era así de tamaño. Como Os arenques. Os arenques, sí. Ah, Pois iso é o que había o primeiro traballo. E canto cobrabas? 20 pesos ao mes, 100 pesetas ao mes. menos dun euro. Menos dun euro ao mes. Que non chegaba para lavar a roupa. Seguro que a vos vos dan moito máis vos os pais. No fin de semana sempre dan 5 euros, fíjate. Eso era o sueldo de 8 meses. De medio ano, casi. Máis de medio ano. Iso é o que había antes. Porque antes tamén as cousas custaban menos. Canto custaba antes unha barra de pan? Nada, ainda non... 3 pesetas. Unha peseta ou así. Eles xa non entenden de pesetas. Yo sí. Sabemos que es menos que un euro. Yo sí. A ver, a seguinte pregunta. Canto duraba a xornada? A xornada, canto duraba? Canto traballabas o día? A que hora empezabas a traballar? A las 8 e se salía a las 9, 10 horas de traballo, 10 ou 12. O que cada... E que comías? Se comías na fábrica ou comías na casa? Había que comer na casa, Na casa. era o que faltaba. E logo levabas merenda para o traballo? Non, que... E ás 11 non podíades comer o bocadillo Había veces que asábamos sardiñas ali, no traballo. no traballo, se botábamos tarde ou se asábamos unhas sardiñas ali, que había madeira, había leña, había de todo. Como que tiñas panderetas, pois había leña. E asábanse unha barra de pan e, ás veces... pero non sei. Despois, empecé a ir a la mar. A mar. Con unha jamela, había que ir a remar, todo a base de remo. Donde aquí dentro da ría, todo. Todo pola ría, íbamos hasta o Grove, a Puebla. A remar á Puebla. A remar. Había veces que se cerraba de niebla, e tínhamos que entrar toda a noite a redor. Andávamos para un lado e para o outro, e andávamos para a barca toda a redor. Porque non tiñan radar e non sabían volver, que estaban perdidos no medio do mar. Hasta que chegábamos a terra. Pois amarrábase, E que pescabas? pescábamos nécoras, lorches, cintolos, camaróns. E antes había moito marisco ou é como agora que hai pouco? Aí había tamén marisco. Había moito. Mais que agora. Bueno, había. É certo que chegaban as nécoras casi hasta a playa? Chegaban moi ben. Andábamos a levantar as pedras en marea baixa, levantamos as pedras e debaixo había nécoras e peixes.
Hoxe en día hai algo deso na playa. No. Peixe. Hai Ninguna pizza. casa. Peixe. Nin corazón. Peixes, home. Algún peixe. Contaminación. Contaminación tamén hai. A seguinte. Que peixes se pescaban e que artes usaban? Chamábanse un volador, boliche. O peixe. O peixe. O peixe chamábase volador? No, Ai, pues arte. era arte. E como Arte. era, como era? Pois era como un pantalón, tenía así dos piernas. Depois era de ojo, e tiña unha vara así diante, nas pedras, aquí nos lados, e vía polo fondo rasteando. Depois se tirando un cabo, tirábase. Era como unha de arrastre, non? Si tiña sí, así un boli. Un boli, a ver. Toma, leo. Vai vos a divisar porque fotos... Claro. Eso tiñan que ir dous na jamela, polo menos. Pois aquí que unha vara. Eran gamelas grandes. Por aquí vinha o peixe, entraba por aquí. Entraba así por aquí, non? Por aquí. Entraba por aquí, iban polo fondo do mar, é como se fora un truel. Un truel destes en caza mariposas, un truel destes de coller cangrexos. Entón quedaba aquí todo metido, todo peixe. Claro. Peixe, marisco e o que E- puxera, Todo, claro, todo. porque aí viña de todo. Todo. Un día collemos un rayón que era Sabes que é un rayón? unha mesa, grande. Unha raya gigante. Non éramos capaz de metelo a vos. A vida que o barco tiña un lanteón para guisar a pouco hasta que metemos dentro. E vámoslo a vender e viron uns 250 pesetas. E pesaba... Pesaba 100 kilos, por lo menos, ou máis. Moito máis. Que prezos había? Precios de que del pescado. Sí, todo. Barato. Mais ou menos. A ver, na plaza, como se vendía, por exemplo, o lenguado? Unha cesta de nécoras, por exemplo, de esos de 25 kilos, daban ao mellor 10 euros ou 10 pesos. 10 pesos, 50 pesos. E había que leválas ás mulleres a Villajuán a vender á cabeza. A cabeza. Unha cesta de nécoras. Iban as mulleres coas cestas na cabeza Aquí había Juan, a andando. vender, Anda. a andar. Pero que había logo lonxe en Villajuan? Sí, había. Porque aquí non había. Non, aquí Daquela. E cando rompía a rede, que facíades? Pois tíamos que atala nós. E cosía de la vos ou había redeiras? Non, bueno, redeiras subo despois cando levamos a Ardora. E que é ardora? Que é iso? A Ardora é a Sardiña. Pois o outro barco que tivemos, ao pasar de... Un barco máis grande, xa, Máis grande, despois da xa. gamela veo o barco. Tínhamos unha rede grande, que era de 90 metros por 20 de baixo. Que viña pescando así por baixo. Era parecido a rodeado. este? Sí. Parecido a este, Non, diferente. Ese era outra Unha cousa. rede. Ese é o que había despois. E despois que nas cosía cando rompían? Pois tínhamos coselas nós. Pero non... Había veces que chamabas unha atadora. Que cobraba 20 pesos na antida. En el Tiña río. que estar nos muelles a coser. Sentábanse no muelle e cosían A ali. coser, sí. Sabedes o que é 20 pesos mantida? Sí. Que é mantida? Ben pagada. Comida, De comida. Comida. Pagar, dar mantida é darlle de comer. 20 pesos. Todo o día estaban ali a atar as redes. Había veces que pesaba de unha pedra, o collía cualquier objeto no fondo, atrás rompía. E pois a mí, campaba. Había moito peixe e marisco na mar. Peixe había daquela había moito. Onde Ahora- collían a sardiña? Aquí dentro, non van Non afora. ibas fora, ibas a de sábado. Fora de Sálvora para lá. E hoxe xa non hai sardiña ali. Pouca cousa hai, non hai tantas manos. Agora vai desaparecer de moito. Non sei o que hai. E que outros peixes había así aquí dentro que agora non hai? Rinche, Rinche e que máis? Que máis peixes? rinche, xubel, Pero peixes que xa non hai hora así na plaza, que antes pescábades. E mariscos. Collades lenguado. lenguado, sí. E os vellos, non? Que chamaban os vellos. Esos ainda. Ainda hai, pero pouquiños, ahora hai moi poucos. Yo pesco na playa. Pero hai moi poquitos, comparado con antes. Ai, agora non hai tanto. Tamén non. E zamburiña collíades. Moita zamburiña tamén, sí. Eso sí, cando descubrimos aí na ría, esta na ría da Rosa, como nós uns dos primeiros que vimos con ela, andábamos
aquí máis a centro non había tanto peixe, non había ainda bateas, estaba toda a vía libre aí. E dounos por salir alá ao medio, ese era un barco xa máis grandinho. E tiramos un aparello, alá veñen polo menos 20 caixas nun coque, un aparello como este, e non viña para bordo, o peso de Zamoriñas. A Zamoriña é como se fora a vieira, pero máis aplastada, máis pequena. E despois tamén ibades a buscar birbiricho a Carril, como era iso? Sí, pois temos ido no barco ese pequeno, e levábamos 10 pamelas polo pouco, 10. Era un barco e levaba como... 10 embarcaciones pequenitas. Alquilaban, non? Pagabanlle o barco e levaban detrás... Pero que as levaban atadas? Sí, atadas, claro, porque o barco era máis grande. Porque era moito que ir a remar. Hasta Carril era moito. Pero en Carril eran os viveiros, non? Sí, non. Xa non había daquela viveiros. Eran os lombos de Carril. Pero había viveiros xa tamén. Non había, pero non había tantos como agora. E en que época ibades? Pois era o ano 63. Xa, pero do ano en que época ibades? Pois de outubro... Que era cando se abría Vedas? Sí, de outubro hasta diciembre. En tanto había, cando non cubría, sempre iba. E colledes o birbiricho todos e que traíadelo para aquí ou...? Non, vendíamos ali en Carril mismo, na longa. Sí, había que coller o birbiricho e levarlo aos camións que estaban ali esperando. Breixo. Mais? Cal foi o peixe máis grande que pescou? Cal foi o peixe máis grande que pescou? Pois foi este que dixen antes, foi o raión. Despois había fanecas, había moita clase de peixes. Escachos, vinha. Os cachos, non sei como se chama en castelano. Os cachos, ese rojo. Ese rosa. Sí, ten unha cabeza así. Ese cabracho. Sí, ten unha cabeza así. Fea. Fea, cabracho. O cabracho se chama o grande máis, non? Sí. Ese é máis pequeniño, máis Ese eran pequenos, sí. Sí. Pois ese despois, o que é máis grande, escapa para fora. Sí. Como o Urás tamén. Había nas bateas a montes, antes íbamos pescar e pedías moitos, pero agora, ese, ao ser máis grandes, escapan para fora. Uras, que non sei É como... o Ollomol. Ollomol. É o Ollomol. Por que se pasou as bateas? Porque despois empezou a meterse ás bateas e íbamos a traballar, ganábase máis. Tíamos que ir a rascar a cría polas pedras por aí, por San Vicente e toda a parte do Brode, todo por aí. Tamén ibades a Sálvora. E a Sálvora tamén, a Sálvora, sí. Sálvora, sabedes onde queda Sálvora? Sí. É unha illa que está onde? Nas Illas Cíes. Na entrada da ría de Arousa. Íbamos a rascar e había moito mar. E había que correr, como os que andan ao persegue, igual. Escapar para arriba, rasca, bum. Despois escapa para arriba. Cando estaba o mar quieto, non se podía traballar. E despois metíamos en cordas, enrollábase, unha rede, todo, as cotas, e quedaba ali. E botaba un ano, e despois era misión en bom. E había veces cando estábamos a meter con a maquinaria, daquela non había maquinaria. Había que meter, estaba un truelo. Canto pesaban as cordas cando ibades a vendelas? Pesaban a 150 kilos. E metía delas a... A mano. A pulmón, a peso. Un gancho. Estaba un truelo por un lado e íbase polo outro, porque o marisco pode chegar aquel tempo, vais polo fundo. E despois, cando collíades, que lle facíades? A ver, chegaba adentro coa corda, que tiñas que facer? Había que pasarlo á parrilla, desgranalo. Para quitarlle a porquería toda que viña do fondo. Enchelo en sacos, e para o mercado, a la vai para Francia, para Italia, para todos os sitios. Sergio. Como se traían nelas? Bueno, xa Xo dixo. xo acaba de decir, sí. Que se tiñas preguntar. No, eso ya está. Ya la dijo tamén. Sí. Ah, olvidouse, sí. Como, as primeiras bateas como eran? E en que anos empezaron a vir as bateas para aquí? En que... Nós sobre o 65. E como eran? Eran de madeira. E de madeira, cando viñan os temporales, non tíamos máis que traballo que ir chicar a agua, porque entraba agua para dentro, e chicaban. Nós tíamos varias bateas. E íbamos a unha, en marcha, a agua polo medio. Por que era a batea? Era de uvas.
Eran como unhas ubes, unhas uvas. visto de perfil eran unhas ubes, pero eran alargadas, como se Largas, fueran... así, de 20 metros de largo, pero eran así como un cuchillo. Sí. E entón enchíanse de agua, e claro... O temporal, pois subía para dentro e a batía xoja, e na planta abaixo. E hai que chegar, senón, tras. E despois tamén había que outros modelos de bates que eran os Despois había barcos. con queixóns, mas con barcos. Queixóns catapultantes grandes, de Como 4 cubos, non? 4 tubos grandes. De madeira. De madeira tamén. E tinse as virgens por riba. E logo había os galeóns, os barcos. Os barcos tamén, barcos que retiraban por Da pesca. vellos xa, non sabe? Despois daballe semente para cubrir, senón o bicho entraba e mal. En pouco tempo había unha vía de agua e se para a fundo. Porque o sistema é que uns flotadores, non? Sí. E logo as vigas... As vigas con puntóns, uns paus por riba, mas finos, por riba das bateas. E aí enganchase o que? As cordas, amarras as cordas. Eso queda solo con un morto así enganchado abaixo? Ai, pero é un muerto grande, que é Sí. un muerto, unha cadena. Con cadena. Un morto non é ninguén que está ali morto, eh? A ver, explícalle que é un morto. O muerto é de cemento así grande. Como un cubo. Lleva hierros, sí, lleva hierros así por medio. Y una cadena va con hierros abajo para que... Y eso queda ya eterno, no se mueve. Que non escape a batea, senón... Hai veces que, ao moito tempo, aos maios ou 3 anos ou así, hai que revisar a cadena, porque non vai ronzando, e vai se gastando. E ven un temporal como o do outro día, ronza a cadena e tira á playa. Evelyn. Como se traballa na actualidade? A ver, hoxe en día como están os barcos preparados? Ah, Son igual de pequenos os barcos, son máis grandes? Moito máis grandes, eso sí. Naquela eran de 9 metros de quilla, de largo. Quilla e largo. Largo, sí. Agora xa son de 18 metros, e hasta de 20, con 6 de ancho, E siguen sendo de madeira. hai de madeira e de ferro. Hai de todo. Ahora. E dentro que maquinaria? Sigue se metendo así o marisco igual? No, Sí, no, sí. ahora hai maquinarias máis modernas. Agora hai un cesto grande, un cesto de ferro grande, e van as cordas dereitas e van para ali. Métese ao fondo do mar e xa recolle, 4 non? cordas, ven un cesto vindo para arriba, vai virando, por un maquinillo, e se entra o mixilón todo dentro. E despois hai que O desgranar. cesto abre, bum, vai a un tubo grande que hai ali, e vai por un tornillo para arriba, e cai na parrilla, e desgranalo, e ao saco. E antes como subían as cordas? Antes, Primeiro- antiguamente. A man. Tirando. A man. Eran cordas de 6 metros, 8 metros, pero eran cordas. Pero iso varios homes, se non Éramos eran. 4 daquela, 3 a tirar. E outro estaba contra o el collendo para que non se fora. O que se soltaba. E ibas a imitar para o fondo, iba moito para o fondo. Non se levantaba. Despois veio outro invento, un rodillo. Un rodillo que rodaba así pequeno. Como un carrete de fío. Como un Sí, carrete. sí, con manivela. Dous a tirar pola corda e viña Non, vindo. na viña sola, sí, sí. E viña vindo, claro, xa era máis moderno. Despois agora veo agora este invento do cesto. E xa se levanta para arriba. Pero antes era un traballo moi pesado. As mulleres non iban a traballar a batea. Van, Sí, foron van, sempre. van. Sí. Hoxe ainda Desde o van. principio iban xa. Xa, no principio, antes todo. Sí. O traballo que fan eles é de limpiar. Sí, de limpiar as caras, sí. Esa cuida as cordas, esa cuida o marisco. E logo despois cando se colle o marisco que vai en sacos, é a onde o levan. Se o levan directamente a vender ao mercado. E se vai para as plazas de Non, Barcelona. antes... perdón. Vai pasa pola depuradora, antes, sí. Vai a depuradora, ali bota un día a depurar, para as desous e todo o que ten. E depois vai ao mercado. Hai zonas que xa non fai falta depurar, que é zona limpia. Por exemplo, aquí nas Sinas e por aí, se é un sitio limpio, que non hai tanto desastre como, por exemplo, como en Vigo, nesses sitios que aí hai moito máis. Claro. E aquí é máis limpio. E non...
Non lle rouba moito mexilón, porque claro, a Bantía está aí no medio do mar, quen coida dela? Rouban. Por temporada. Eu teño visto algunha vez un can, deixan cans arriba nas boteas. Sí, pero... Algunha vez teño visto. A nós teñen roubado bastante. A ver, conta, ás veces iban a buscar un pedido mellor que lle pedían 300 bolsas que estaban ali cortadas, colgadas, e cando chegabades, cantas encontrabas? Nada, limpias. Había ladróns naquela, pero porque había alcahuetes. Bueno, ainda sigue habendo ás veces, según época de escasez. Había que yo compraba, e despois dixíanos que o comprou, dixíanos, dormir na batea, mira, que ainda en riba. Había depuradoras alcahuetas. Claro, e nós vimos que ali máis ou menos polos sacos, se vimos, bueno, pois isto foi, ese vas denunciar, e pode que fan unha vengación, cortan as cordas, e les tiñe de calar a boca. E ese marisco de sacos, ese vai a venderse en fresco po mercado, non? Sí. E entón o que compramos no súper que ven en latas, como chega as latas, como fan? Eso vai a conserva. Pero ese que é o que se vende para a fábrica, non? Como é iso? A ver, explica. Eso é que vai para as fábricas, conservas. Pero ven en bolsas, chega en bolsa ao puerto, non? Que va. Ese como é? Ese vai e lévano os cosederos lévano e despois méteno nas fábricas. Ali cóceno, sí, ali prepárano. E ali vai para os cosederos. E logo enlátano. Vai para as Si, son fábricas. distintos... Non ven moito mexilón de fora, chileno ou de Ben, por aí, é como eso se distingue o de fora que do daqui. Ai, diz que se distingue, No color? Sí, no color, é sustancia, porque como se mexilón de aquí da ría, e sabe, ten sustancia, pero isto de É fora como non. máis É máis anaranxado, desfeito, non? máis desfeito. E aquí porque aquí controlan moito que a ese de Villajuan, e que é onde é o No centro experimental. experimental, sí. Ese de Chile non, porque ven da lá, non moi grande, pero non. Pero ese ven para comer, o sea, ven na cuncha ainda ou ven en latas? Non, ven desgranado, ven Congelado. Ben congelado. Ai, ben todo. congelado. O sea, que o fresco que atopamos na plaza vai ser sempre daqui. Sí. O fresco que se ve é de aquí, ese sí. É que algunhas veces son tan blancos, outras veces así tan... Pois é o de aquí encarnado. Pero ás veces pode vir alguno medio blanco tamén, ainda Sí. Porque depende se é macho ou femia. As femias Pode aparecer unha ou son as outra blanquecinas, creo. A E o maior parte macho... son rojos, todos son encarnados. Porque o macho... E que é iso de desovar? Quitarlle as ovas. A ver, aquí temos un neto de fabricante que ten unha fábrica de conservas, o avó, verdad? A ver, Mario, levántate. A ver, levántate. A fábrica do teu É que avó... me dá vergüenza. Mira, a fábrica do teu avó, que mariscos levan para traballar? Home, non sei. Non sabe. Bueno, sí, tipo zamburiñas e todo. Zamburiñas, Tomei na seu onte, pase nada. xoubas levan tamén. Sí. E mexilóns? Tamén. Entón Pero non ali as están tan mulleres ricos. que fan? Cortan ya cabeza aos peixes. Cortanlle a cabeza, límpianos e logo onde os meten? Nunhas latas. Nunhas latiñas. Primeiro cocerano, non? Sí, na caldeira. E fanlle unha salsa que é secreta. Non a sabe facer todo o mundo. Cando é pos mexilóns en escabeche. E ti sábela, dixeronche o secreto. Va. Si paso por ali unha vez ao mes. Ai, ti pasas... Na que pasou ayer. Bueno, pronto vou para ali e dixo que a miña abuela. Así que non te poñen a traballar, non? Que va? Que por? Canto choca. E que é o que máis che gusta dali, desa fábrica? As neveras, cando están enlatando o peixe... Cando non hai nadie. Cando non hai nada. Vai ca bicicleta. Porque por dentro cerran todas as mesas e todo iso e queda todo plano. E podes xogar ali ca bicicleta, ca pelota... Porque está moi ben organizada esa fábrica. Mola. A que está en frente do instituto non, a que está máis ao lado do xardín. Sí. E está moi mecanizada, está moi ben. Sí. Nerea, que querías dicir? Hacer unha pregunta, pero va primeiro. A ver, Pablo acaba as preguntas e logo facedes o que queiras. Pablo. Explíquenos o proceso no cultivo do mexillón.
Xa explicou? E primeiro van buscar a mexilla, onde dixo que iban a buscar? A lanzada? A Lanzada, San Vicente, todo por aí. As rochas, onde rompe moito o mar. Onde rompe o mar. E o tamaño como é? A mexilla ou a mexilón? A mexilla é pequeniña. Canto, así? 1 milímetro? Sí, sí, É así. como as granos de arroz, pouco máis. Cando ides á praia ás veces entre as rochas non vedes uns mexilonciños pequerrichiños. Están todos en piñas. Pero iso é moito máis pequeniño. máis pequeno aí. Os que hai na playa, que son moi gordos, son pequenos, pero gordos que ese mexilón rebello. Xa leva moito tempo, se non se pode comer, porque podes coller un... Eso despois pégase. A ver, e despois traedes o mexilón, así tan pequerrechiño, traeno en E bolsas, metémolo nas cordas, e con que se engancha nas cordas? Unha rede. Unha rede. E vai ser enrollando. Para que? 5 kilos, por exemplo, leva cada corda. E despois esa rede que lle pasa? Esa rede pudre. Pudre. O mexilón sale para fora. O mexilón vai medrando na corda. Aos 3 meses de telo metido ali, hai que quitalo porque xa a corda é gorda e se non se dá volta, de unha fanse dúas ou dúas. Medrou moito, non cabaliu. E non cabe. Ao ser pequeniño, non, merda. Hai que volver a facer. E despois volver a... É que é o que se coloca con cemento, xa non se usa. No, O cemento que xa non se usa Ahora para nada, non se nin usa para vieira, nin para nada. Para nada. E despois, cando é de vender, collese xa, e Xa vale, limpiase. xa vai limpo. Pois se vai para vender. A ver, E que? Isto é o primeiro, Nerea. Nerea. A veces do mar, cando rompían, cosían as mulleres ou os homens? Tanto mulleres como homens. Se era pouca E agora avaría, como son as mulleres? se era pouca avaría, cocina o mismo dono. Ahora casi xa non se cosen, cómpranse outros. Ahora son de nylon, non. antes eran de fío. Claro. Eran de fío E Sí, alá en Santo Tomé hai redeiras aí. ainda hai, encambados, hai. Nós traíamos de cambados para acá. As redeiras. Sí, redeiros. E Un día que moitos viña, tiñamos antes. ao mellor un par de aparellos en terra, tiñamos aí, e repasábamos todos. E no Porto de Tragoble antes tamén había, non? Agora Sí, algún ainda queda. Non teño visto, ainda queda algunha poucas, pero algunha queda. E as cordas de ahora de que son? Antes eran de esparto. Antes eran de esparto. É como se aguantaban no mar, non podrían, que lle tiñades que facer? Podría, temos que pichar. Botarlle piche, botarlle Piche, sí. chapapote. Pero eso para pouco tempo podrían, aos 3 anos podrían. E agora estes de nylon. E como aguantaba o mexilón? Poñades todo e estar así en vertical, que hai o mexilón. Que lle poñades nas cordas? Uns palillos, uns paus atravesados. A mí leva 30 paucinos así de... Para que aguantaran o mexilón cada A tramo. fontana, senón, escorrejaba todo para baixo. E agora as cordas de que son? Agora son de nylon todas. E os palillos siguen sendo de madeira? No, agora tamén de nylon. Pode-se meter algún de madeira, pero van de nylon todos. Porque aguantan máis, non? Diego. Cando se fundiu o barco no medio do barco, que facían? Se lle fundía. Cando? Cando se fundía. Se fundía o barco no medio do barco, que facían? Cando se podía O barco, si se fundía o Non barco. se lla fundeu nunca, ou si? Algúnha vez a fundeu, si? A ver, contalle. Facían o prestige. Pois sí, unha vez salíamos para o mar, era en diciembre. Era o 18 de diciembre. Unha mañán de moito mar. Resulta que íbamos para o mar, e había uns días, que había uns meses que foron a bater ao fondo, de madeira, destes de madeira, estaban no fondo, e tiña un palo así para arriba, un palo no mar, e con marea baixa, pois pasabas, non te dices de cuenta, ibas no puente, non se non anotar, plas, bum, tocamos, fixe un burato grande no val, e ali revira para a terra con motor encendido, e bum, foi o barco ao fondo. Os 3 tripulantes que íbamos a bordo, a nadar. Así que hai que saber nadar, xa o sabedes, aprender a nadar. Iso é o principal aí ao mar. Se non sabedes nadar, volades para baixo. E o barco xa non se recuperou, O nada. barco foi para o fondo, e despois collemos. Tuvo que ir abaixo en rana, amarrou uns cabos arriba, entre 2 barcos, pois na maré chea subeu, e parámoslo en terra, e despois levouse para o pé en seco, despouse a agua, e xa ali meteron a tabla que lhe faltaba, e isto, Bueno, pero todas as cousas eléctricas ou os Sí. motores, e todo eso xa non Hai- sirve para nada. O motor non valeu, pero que foi. Si, hubo que traballar moito para darle para cuspir a agua toda dos inyectores, porque daquela era de manivela dos motores, que non era como agora que ya xa.
Aquela eran de para atrás e nada. Pero Alexia que leva aí un rato como levantada. Algunha das vosas fillas estuvo traballando no mar como usted? Das nosas fillas, das miñas fillas. Auri eu alguna vez. Claro, porque tuvo fillas casi todas, tuvo un fillo. Sí, un Ten fillo. un fillo. Sí, as fillas sí, algún día, non é nada. Algún día no verán, para que superamos o que era o traballo, en vez de ir á playa, decíanos, ala, hoxe a batea para que sepas o que é o traballo. Sí, Tirarse la botea abaixo. E cobradas, a nadar. de vez en cando. Tirarse la botea Pero sin abaixo. cambio, Máis ou menos. sin cambio, os vosos irmáns pequenos si van a tirar na praia, arriba do barco. Desde o puente, sí, desde o puente. Desde o Si, ás puente do veces se barco. tiraban, eu non, pero meus irmáns pequenos tirábanse desde arriba E as netas iban a axudar ao abuelo? No Segunda mucho. se nai foi a axudar. Yo no puedo, no me dejan. Viñan a E pescar, galetes que farán, viñan a pescar. a pescar, veo aí un día. Pero después, no muy bien. porque Despois, que che pasou? Después que te lo dejaba así porque era muy temprano para ir, porque no lo En pescaba. galego. Porque era demasiado temprano para ir a pescar. Sin cambio, Jorge fui. A ver, Sara, que ten a mal levantada. Cando vostede era pequena iba con seus pais a pola cría. Non, porque aquela meus pais non tiñan, sin eu, sin meios. Aquela íbamos á leira, a cavar. ¿Trabajaste solo na ría ou fuches, por exemplo, a Barcelona, a Madrid, así a traballar? Unha ría sempre, todo por aquí. Hasta Finisterre. No barco. Recordo unha vez que fomos, empezou a levantarse, estábamos alá moi ben, a cerca de Fisterra, levantouse un pouco de vento sur de aquí, empezou o mar a fijarse, e cando chegamos á terra eran as 12 do día, toda a noite, rodando o motor. Freixo. Alguna vez pescou un congrio? Un congo, un anguiacho. Ai, sí, iso nas nasas. As nasas con unhas nasas redondas que lle meten a comida dentro dunha sardiña ou así, dentro dun alambre, e deli, pois, o cóngaro vai, métese dentro, e despois quer salir, tira a boca para arriba, non sabe salir, non é capaz. Carlota. Ten vostedes un familiar que estivo traballando no mar? Si tes familiares que traballan no mar. Claro, traballa o fillo, os xenros. A ver, aquel que está lá atrás leva moito tempo con a levantada. Que opina vostede dos tripulantes que están secuestrados por piratas? Pois que iso estuvo mal. Eles están traballando alá, non tendo familias, e iso non está ben. Porque tamén veñen outros aquí. Iso non está ben. Carla. Que se cubren os barcos, iban así a pleno lado, ou con traxes de neopreno. Ui, traxes de E neopreno. coas botas de agua. Moito. E Terían un flotador como moito, non? Sí, non. Non, o flotador estaba de... De adorno. Sí, o flotador está ali. Pero agora tendes chalecos salvavidas, Ahora hai de todo. radar, de todo, pero antes... Ahora nada. Antes nada. Non había nada, ni flotadores, non había nada. A ver, Nerea. O congrio pescábase mellor coa sardiña ou co chopo? Pois un choco é máis duro. Fixe máis traballo de roer, está ali, a sardiña logo. É que meu pai dixeme que co chopo aguantaba máis na auga. Claro, que aguanta máis. O choco, mellor. Eloi. Daquela os contes eran moi grandes. Os cóngaros. Sí. Aí hai de todo, sí, porque antes os cantineros iban a la costa e había cóngaros moi grandes, había de 15 kilos e por aí, iban vender a Vigo. E cando collías o mexilón, cando subía no cesto, así, solo viña o mexilón ou viña máis? Aí teñen viranguilas grandes,
E que máis as veces? Nécoras E camaróns? e camaróns tamén, sí. E crían polpos e crían de todo eso. Sabes que son golfos? Sí, delfines. No, neste caso non, tampouco son nenos trastes. Son, como se Son os chamaban? golfos. Era algo do mar. Son una clase de delfines. Son as algas marróns, Algas maiores. marróns, que son moi largas. Esas Esas que que yo teñen ocurren. cinta. Sí. Esas que son de cinta. E outras que parecen as máis gordas, como leitugas, así, pero... Pero lá, E esas en que época aparecen? pois aparecen ahora hai moitos xa. Co calor. Sí, co calor, ao meses de marzo, que xa, bueno, Son as que hai na playa no verano. Sí, sí, pero nós sí. temos que cortar os fillos, cortalas. E por qué? Porque así, despois, ao ser as grandes, espexen o bicilón, vai todo ao fondo da auga, un pouco. E hai que cortalas para que non herden moito. Esos decían que se enrollaban moito tamén nos motores, non? Mas Ese esos non de son, cinta, ese é outra de clase. cinta, de correa larga. Pero ese é unha marca que veo do Japón. Puxeron as abeixas da lá, puxeron a semilla, porque esa antes que non había. Non a había aquí. Esa é dura, Esa me parece que é unha plaga esa é agora, unha non? plaga, porque esa enrolla só hélice. Un barco pequeno que teña pouco hélice, pois queda para o Un barco grande non, pero un pequeno, caramba. A ver aquí Andrea que leva un cachú, cama levantada. E como facían antes para ir a pescar? Como era para ir a pescar cando había Como horas? pescaban? Con que... Cando había olas. Pois non se iba, se había moitas olas non íbamos, porque hai que coller as marcas de terra, limpialas para cair no sitio. E a veces que non se vían as marcas. E que refrán hai para eso? Como de gaivotas a... Claro, porque ou a hoxe taberna. xa hai prediccións, xa se mira o telespecto. Daquela era o ollo do mariñeiro, non? Nada máis. Salir afora e mirar como estaba... A por de dicir ao dicía que mariñeiros a é o que dice. Gaivotas na terra, mariñeiros á merda. Mais temporada de levante, a parte de levante, nortada a lá, e aquí é porque... Alessi. A ver, ¿Algún de vosos xeanros está traballando con vos no mar? Se algún dos teus xenros traballa con no mar, na batea. traballo. Traballo. É logo. A ver, máis preguntas, Non Luís. traballo teu pai. Sí, y mi tío. Pois logo. Luís, a ver. ¿Alguna vez le llegó la batea a la playa? Ai, A playa, sí. amasou ao fondo. Foron ao fondo tamén bateas. E antes Coa hortensia, cando foi temporal de hortensia, cantas vos foron a pique? 5 bateas ao fondo. É o que inventar uns tubos grandes de ferro, non? Non está todo inventado, vedes? Tuveron aí un problema moi grande en toda a ría, hubo ese problema Porque non daba abasto o que había antes de levantar. e tuveron que discurrir como subir tanta batea. E que foron como uns cilindros Un cilindro, cheos de aire. se metías de aire arriba, e iba, entraba o aire por un lado, por unha foma, e por outro salía, e foi así, hasta que se subiron e quedaban así a prova. E despois, dous motores potentes, pois chicaba a agua e quedaban a flota. Pero había que chicarlle moita agua antes. Mario, Vostede con que solía pescar? Ca caña ou ca liña? Coa liña, no costado da jamela, Sabes que o costado? Sí. O lado. no lado. Había que cair ben arriba da pedra para pescar as canecas. A ver, Carlota, Baixaban o fogo no mar. baixaban ao fondo do mar a buscar peixe. Aí hai que baixa agora, non, nós non. Claro, que iso. Carlos, Para saber se
ía facer temporal non miraban as estrelas? As estrelas. Non, sí. Si mirabas as estrelas, Claro, están tapadas, cando hai temporal está todo con nubes, e en tapatones non se ve nada. Non, sí. Borja. Si paraba un motor no medio do mar, como facía? Pois había que pedir auxilio á xunta, A outros barcos que estaban a cerca. outros barcos que andaban por ali. Andrea, Ou mirábase de reparar o motor. ou se non a remo, non? Non, a remo non, A o remo? barco grande non ven, a jamela. Ah, bueno, no, eu digo a jamela. Ai, a jamela é que vai a remo e non hai fallo. É que hai que bojar sempre. Encanto hai que... Non lles obligan a levar no barco, non sei, unha zoria con unha cousa destas así. Ai, sí, claro, sí. Pero nos vosos non, nos Nos aquí. temos un salvavidas. Este lobo hai un... no puente. Sí, é iso, xa. Que está preparado, si é que o barco vai ao fondo, e se toca, vai, non? Paola, que leva 7 anos con el ventana. Que usaban como cebo? Máis alto, Que usaban como cebo? como cebo, cando ibas a pescar. Viñocas. Piñocos. Nerea, Cando iban ao mar e había unha treboada, que facían? Pois había que ir para a terra, agacharse, buscar un abrigo, ou amarrarse a unha botella, hasta que pasara o temporal. Andrea, Antes aquí había piratas. bueno, é unha pregunta. tampouco sabíamos que había emirais estes de Somalia, son piratas, eh? Son chanos. Juanchi, Eses son chinos. Son chanos. Tiras. Callados. Antes collían ustedes as miñocas ou comprabas? Pois había que ir a apañalas, cada un. Non que quería ir pescar, tiña que ir a apañalas. Agora sí, agora hai quen vai a... que las para vender. ahora non nos deixan coller, non? As miñocas ten que ter un carneiro, están fixeros. Sí. Ahora sí se vai a pescar as bateas, con que se pesca? Pois pescar as mixilón. Un mixilón non é unha miñoca, non? Cando foi do Prestige, chegoulle algo ás bateas? Aquí esta zona non. Non, aquí esta zona non. Fora, pero por alá por os de Ribeira, por aí, sí que Arousa chegou. chegou ali. Sí, na Arousa, pouco chegou. Porque a tallaban xa antes, era espesa. Na Arousa chegou moita, pero pola parte de atrás. Porque aquí a Vilanova di que chegou algo, Non, pouco cousa. así algunhas... Sí, algunha galleta. Chegou unha boba. Pero me acordo que fóramos a Arousa a mirar e estábamos contenedores cheos e ali, buena xente, non? Pararon na illa. La parte de lá, Sí, por a parte de fora da ría. Xa, xa. Estaban redoios e pescou algo por aí, porque... No, ter a illa asiriana foi o que parou todo. Parou todo, por eso tiña cruz. Demais, un tabaco tamén, boa nosa. Diego, Antes collían as miñocas pequenas ou grandes? Había que coller as mellores, que valeran, as grandes, as pequenas. Non eras capaz de meter na vida. Alex, Antes coa liña se pescaba, se lle facía falta peixe, pedía axuda ou era vostede capaz de facelo só? se tiñas un peixe moi grande tirando da liña, que facías? Pedías axuda ou que tirabas Se de podía. barco? Tiría que estar o outro co truel para, se escapaba, pois, para collelo. Carlota, Aquí la deixou de traballar. a que anos deixaste de traballar? Pois aos 65. No. Sí, máis. Eso en teoría, na práctica, dille que ás veces ainda vas. Aos 75. Pero algunha vez non máis, se necesitan axuda. Se necesitan axuda, vou a un día, pero non é o de antes. todos os días se levantarse. Non podo das rodillas, porque antes é máis posible os sintomas de rodillas. E agora a festa non se tanto. Hai que ter moito equilibrio. Tens que ir de rodillas calló. horrible. A ver, Juanchi, ya... Sí. Alguna vez rompeuche a liña? A liña, rompeuche algunha vez ao pescar? A veces cando hai un peixe moi grande, tronse.
Yo no, yo dejo... Bueno, Bueno, chicos, algunha bonita máis? Bueno, pois... dadelle un aplauso. E agora subides a clase os de quinto ano. Quinto arriba. Perdón, os de quinto B.